Ola a todos, imos a comezar unha serie de tutoriais nos que vamos a traballar cun recurso moi importante dentro que son os recursos e actividades de Moodle para traballar nas nosas aulas virtuais. Neste caso falamos das probas, que nos van a permitir facer diferentes tipos de exercicios de avaliación a modo exame. Por lo tanto, estamos na nosa aula virtual con o noso usuario e accedemos ao curso no que vamos a traballar. Unha vez accedemos, tenemos que activar a edición. Neste caso, eu xa tiña activada, vedes? Así estaría desactivada. Non podemos engadir recursos. Activamos edición e dispoñémonos a engadir ese recurso do que falamos, que é a proba. Unha vez xa me permite crear a proba, lle dou a engadir unha actividade ou recurso na sección na que eu quero traballar, na que eu lle quero poñer esa proba ou ese tipo de examen ao meu alumnado, e lle dou a engadir un recurso. Buscamos proba e engadimos. Ben, no primeiro dos vídeos o que vamos a facer é comentar basicamente os elementos fundamentais para comprender o uso deste tipo de recurso. Aquí temos neste caso a edición da configuración da miña proba, na que vou poñer o nome, unha breve descripción e as posibilidades que teño dentro da edición, que logo en vídeos posteriores poderemos explicar con máis detalle. Neste caso, pois poñemos proba 2. Xa non vamos a facer descripción e daríamos agardar e volver ao curso ou agardar e presentar. Damos a agardar e presentar e estamos nun panel xa. Vamos a quitar este espacio para priorizar a nosa pantalla e estaríamos neste caso xa no panel para poder editar a proba ou voltar ao curso. Ademais, teño sempre a roda de ferramentas, a que me permite levar a cabo diferentes accións. Neste caso, as accións fundamentais van a ser editar a proba, vista previa, se quero, por exemplo, facer unha vista previa unha vez teña xa creada a miña proba de como sería pois, o resultado visual co que se van a enfrentar os nosos alumnos e alumnas. E, por outra parte, outro elemento fundamental que é o banco de preguntas, que é o espazo onde nos vamos a elaborar a nosa proba, o que vamos a dotar de recursos e que ademais vamos a poder organizar a través das categorías que xa explicaremos a continuación. Por lo tanto, se eu lle dera a editar a proba, accedemos xa, neste caso, a este espazo que me permite engadir preguntas. Temos ademais a opción de variar preguntas, moi recomendable, porque, entre outras cousas, nos facilita pois a mestura desas diferentes probas para que os alumnos non teñan sempre, digamos que, o mesmo sentido de exercicios. Ben, se le damos a engadir, temos tres opcións: engadir unha pregunta do banco de preguntas e engadir unha pregunta aleatoria. Para isto teríamos que ter xa creadas preguntas previamente, ou se quero engadir directamente unha pregunta, accedo e entre as diferentes posibilidades que teño activadas no meu Moodle, na miña aula virtual, pois escollería para empezar a traballar nelas. Unha vez temos escollido, poderíamos xa comezar a ver os resultados da configuración da nosa proba. Decíamos anteriormente que a outra opción é banco de preguntas. Por lo tanto, imos a voltar ao banco de preguntas, a voltar á página inicial de proba. Aquí está. Imos a accións e abrimos banco de preguntas. Imos a abrir unha nova lapela para logo manter sempre a página principal. Ben, aquí temos 4 elementos: preguntas, categorías, importar, exportar. Empezamos polos máis sencillos. Exportar o que nos vai a permitir é guardar a nosa proba en diferentes formatos, nestes 3 formatos. Podemos guardar solamente segundo a categoría a proba particular que nos estemos a traballar. Podemos ir a unha categoría máis ampla, é dicir, todos os elementos de banco de preguntas que pertenzan a esta categoría. Por exemplo, pensar en un departamento, pois no departamento de educación física, serían exportados no meu arquivo, na miña copia, ou, se lle dou a sistema, pois neste caso estarían todas as preguntas gravadas en diferentes categorías que poderíamos utilizar e exportar. Importar o que me permite, neste caso, o que nos permite traer dende outras plataformas, de outras aplicacións, pois usando diferentes formatos, unha proba que
neste caso poderíamos traer a nosa aula virtual a través desta opción de importar. E logo temos os dous elementos fundamentais, as categorías e as preguntas. As categorías nos van a permitir organizar as preguntas e as preguntas é o espazo creativo. Se vos fixades aquí, teño un predeterminado do curso, vale? Este é o noso curso predeterminado e xa teño 20 preguntas creadas que poderíamos incorporar a calquera cuestionario, de acordo? Porque as preguntas que están no banco de preguntas pódense utilizar as veces que nos queramos en diferentes tipos de proba. Ben, por outro lado, temos seleccionar unha categoría. Se eu, por exemplo, escollo unha categoría, neste caso, dentro do meu curso, dentro do noso curso, temos predeterminado e creei unha subcategoría, que é Xeografía e Historia. Se eu clicar aquí, veríades que non teño xa preguntas, é dicir, que as tería que incorporar. As podo crear novas ou, como veíamos antes, as podemos incorporar do noso banco de preguntas. Como vedes aquí temos as categorías, a categoría da proba específica que estou facendo, a categoría do curso no que estou traballando, a categoría do departamento, é dicir, da categoría Moodle na que está o meu curso, e por último a categoría fundamental, a principal, que é a do sistema. Ben, eu podo engadir as categorías que considere. Por exemplo, poderíamos engadir unha categoría e me di categoría principal. Eu escollo donde quero que se envíe, pois a proba 2, por exemplo, predeterminada proba 2. E lle poño, neste caso, a categoría, pois categoría 1. E lle poño matemáticas. Engado categoría. Vedes como na miña proba 2, temos xa unha subcategoría creada. É dicir, que todas as exercicios que faga de matemáticas, pois os vou a, digamos, que organizar da seguinte maneira que me veñan aquí dentro. Que quero facer outra categoría? Bueno, pois non teño máis que baixar, manter novamente como estaba xa, nesa subcategoría de Xeografía e Historia, me levaría, neste caso aquí, eu quero proba predeterminada, proba 2. Vedes? A categoría que creamos antes, imos a proba. Poñemos o nome, categoría Humanidades, vou a chamar. E guardaríamos. Como ves, dentro da miña proba xa teño categoría Mates, categoría Humanidades. Ben, volvemos a facer un breve repaso. Preguntas para crear unha nova pregunta. Categorías para organizar as preguntas nas diferentes categorías. Opción importar para traer dende fora da nosa plataforma da aula virtual en diferentes formatos un cuestionario, unha proba que xa tivera creada previamente, ou exportar, é dicir, crear unha copia que me permita levar a miña proba, o meu banco de preguntas, pois, por exemplo, a outras plataformas Moodle ou a outros centros Moodle. Deixámoslo aquí e nas seguintes sesións o que faremos será explicar como creamos preguntas, os tipos de preguntas que podemos crear e como organizarlas nas diferentes categorías. Moi ben, ata a próxima, chao.